Damán de Triqueta Verde e da autora Beatriz Blum, traemos hoxe un contiño titulado Era unha vez, a orixe das sereas. A través deste conto, no que o neno protagonista, que se chama Teo, vai pescando peixes, elevándoos para a súa casa, poñéndoos en distintos acuarios, el encanta lle ver como as súas escamas refluxen pola luz do sol, e entón vai todas as semanas a topar algún peixe novo. E nunha desas súas visitas ao mar, pois atopa unha criatura que se chama Océana e leva tamén para casa. Pero ás veces as cousas non salen como un quere. No fondo realmente é unha fábula para que aprendamos e sobre todo os nenos e as nenas que son as que teñen que gardar o noso futuro e o futuro deste planeta, pois saiban que debemos cuidar os animais e os seres vivos e deixar a cada un vivir onde pertencen, libres na natureza e no seu hábitat.